había visto. Kevin Masterchef. Sabed la última? Kevin anda enganchado aos programas estes de cociña que botan pola televisión. Sí, pero non os de paparotas felices estilo larpeiros ou os de aprender a cociñar como o do chef André. Non. E o que llevan son estos nos que están todo o día cheos de estrés e insultándose e chorando todo o día. Atraso. E agora choras, calamidad, pois telo pensado antes de cociñar ese desastre. Que si con ti maridar anchoas con foie. Pero por favor, mira que eres imbécil, mira que burra, Pero por favor. E diredes vos, non fai mal ningún, é un vicio como outro cualquera. Error. O meu Kevin é como unha esponxa, chupa todo canto ve. Últimamente compórtase como un deses cociñeiros repugnantes da tele. Como queres que lle chame, home? Pois non sei, podes chamar bazofia requentada, Mira, os garbanzos están secos, a tallada ten textura de moco que dá noxo. E o que sei, tamén parece que te estás metendo o comino en vea. Mira, por favor, sácame xo de aí. Moi ben, pois se non queres callos, come cacahués, mamalón. Cacahués? Sí. Pois a ver, cacahués, como estamos? Chámalle cacahués iso! Chámalle cacahués iso! E se un parece unha calentrufa rixesa que parece que ten mofo e todo, por favor, Chámalle cabaciño a isto! Chámalle cabaciño a este produto! Que está morado! Do podre que está! Chámalle cabaciño a isto! Non! Chámolle berenxena! Cabaciño! E isto de aquí! Chámalle cabaciño a isto! Explícame unha cousa, chámalle cabaciño a isto, que ten unha forma que non vale nin para darlle de comer aos porcos. Sí, amigo, sí. O peor de todo é que deses programas de cociña non aprendeu nin papa de cociña. Nada, nin de produtos, nin de comer como é debido, nada. Nada máis que aprendeu a criticar e a insultar. E agora, ainda por riba, pensa que pode meterse a opinar en calquera sitio. Sí, ata nos máis insospeitados. Yo que é isto, Lorenzo? Isto é unha bichixua. Isto está me dicindo vostede a min que isto é unha bichixua. No, isto non é unha bichixua. Isto é unha crema de porros enchupada en nata. Isto é o que é? Isto é unha porcallada, don Anselmo. Ademais, dende cando unha bichixua se sirve quente. A bichixua sempre se tomou fría de toda a vida. Iso é o que pasa. Isto non é unha bichixua. Pero que me estás contando, miasma? Quen che abriu a porta da miña casa? Que faste aquí? Hacemos, por favor, non me cambies de tema. Vale, non me... ¿Y eso qué? Esto de aquí no será clarete. ¿Está tomando clarete con bichixua? ¿Desde cuándo se toma bichixua con clarete? A ver, pero vamos a ver, ¿qué nos estamos convirtiendo? ¿Qué somos, bárbaros? Don Anselmo. A estas alturas, supoño que xa adiviñaríades que todas estas extremonías non son máis que menudillos comparados co verdadeiro problema que se nos pode vir en riba. Efectivamente, Elvira. Calquera crítica ás artes culinarias da miña muller pode desembocar en traxedia familiar. ¿Isto qué? Sopa. Vale, que non quero máis, que non me echen o prato que non son un porco de cebo para que me estés engordando, Pero isto que te pasa? Que está na idade da rebeldía, cariño. É que chamará destas horas, sempre estorbando na comida. Digan. ¿Pero qué merda é isto? Cala, mira, toma, 20 euros e vai comer por aí por fora, vale? Pues menos mal, porque esta breva se non hai que da coma. Estou deseando ir ao Burger Donald de Santa Comba para decirle 4 cousas benditas sobre o seu Diverti Chicken. Vai rañada por aí, ala. Aló, que era, cariño? Algún simpático. E logo o neno onde vai? Marchou, dixo que ia á biblioteca. E marchou sen comer? Sí, porque vese que ten moita ansia por aprender, o chiquitín.
Eu xa non sei que facer. Colleu os vicios todos, me home. A tiranía dos xurados dos concursos. O macarrismo do gordo chichote. Por non falar do falabaratismo dos chefs da alta cociña. É que se está maleando, Moncho. Estáse maleando, entendes? E como siga por ese camiño vai acabar de delincuente culinario. Claro, por non falar, eu xa non sei canto tempo aguantarei evitando o enfrontamento con Elvira, xa verás. Pois se cadra tiñas que deixar que Elvira lle dé unha boa malleira para quitarlle ese gelipollismo. Ai, falou Lino, sí, señor. Está piando por ela, se pía por ela, hai que darlle. Lume. Vaya. Eu pensando que o local máis porcalleiro era o Burger Donald de Santa Comba. E mira ti que comparado con este cortello, o Burger Donald ben merece unha estrela picolín. Vaya, por favor. A ti non che dixen que non volveras por aquí, mamalón. Ai, maltrato ao cliente. Moi ben, sigue sumando, Puskas. Sigue sumando. Xa verás cando aviso de sanidade para que che veña a fazer unha inspección. Maltrato ao cliente. Maltrato ao cliente a c*** que te botou a Jortoiro que vas ver si... Vamos, pasa. ¡Hago unos tipos! Busca. Que vicio temos en Lameiro con arranxar os problemas por medio da forza bruta. Chamademe idealista, pero eu sigo apostando polo diálogo pai-fillo. Pero como podes comer esto, Trotsky? Esta verdad que esta comida para casa, verdad que é unha auténtica bazofia, E que non vale para nada, é insípida de todo, A ver, Kevin, José, a ver, ti non pensas que últimamente te estás agelipollando un pouco demais co tema da comida? Pero por que o dis? Por que vou dicir, home? Porque te estás queixando seguido. Aparte, bota a bronca a todo o mundo. Hasta o can, por favor. Ben comer é unha felicidade, Cando comes ben é a maior alegría da vida. E cando non comes tan ben, pois polo menos enche o bandullo. Bueno, pero que eu estou facendo o meu deber, Estou facendo o que teño que facer, Teño que abrir os ollos a xente. Teño que acabar cos incompetentes culinarios. Kevin, a merenda. Toma, 5 euros, sal pola ventana e vai comer uns bullicaos deses. Veña. Pero, no, sígame. Veña, papá, por favor, Que me estás dicindo? Que teño que comer comida industrial, bollería industrial. Mira, por favor, antes prefiero comer o bocadillo de mamá. Se cadra unha malleira a tempo, non lle ven mal. Trosquiño, xa foi el soillo levada. Moi ben, Elvira, e que me traes hoxe? É que che vou traer? Bocadillo de chourizo con nocilla de sempre, Kevin. Bocadillo de nocilla con chorizo. Interesante proposta. Ben, imos ver o que traes. Moi ben. Pan do día. Eso é importantísimo e o tamaño correcto. Imos co tema das lonchas. Moi ben, lonchas finiñas e non superpostas. Eso é importantísimo. E moi ben, mamá. Moi ben. Excelente o reparto da nocilla. Como ten que ser un pouco máis do negro que do branco. Moi ben, pois agora imos ca parte máis importante, que imos ir con meu veredicto. Que veredicto, nin que veredicto. Silencio, por favor, Ai, Dios mío. Excelente. É un bocadillo excelente, mamá. De verdad, nada boa. Pasas a seguir de ronda. Que pasa, non? Quen contaba? Ese que ainda ten algo de corazón, que non todo é maldade e prepotencia. Bueno, mellor calo porque igual estou falando antes de tempo. Agora un groliño para poder baixalo e veña, aí cá. ¡Que merda é esta! ¿Pero que é isto? Por favor, que son mexos. Pero que vai ser? O refresco de naranja do super de Carmucha de toda a vida, Kevin. Como un refresco de naranja con un cacho de limón. ¿Esto qué é? Un festival do cítrico. Pero vamos a ver, home, por favor, Y mira, e paso de tú. Pero que pasou, Elvira? En que momento regresamos aos 80? Queremos decir, mira, por favor, mira... Creo que me precipité dando o veredicto, pero creo que non pasas a seguinte fase. É así de dura vida. Case mellor a fórmula malleira, que non vos quero estragar a digestión. Pero díjonos unha cousa, Man de santo. Pois, como xo conto, papá, quitoxe o gelipollismo gastronómico 100%. Non volvo ver outro concurso gastronómico na vida. Si me gusta, nenea, si me gusta.
É que estás vendo agora? Pois estou vendo un concurso de cantantes amateurs que está tremendísimo. Mira que cantan mal. O que mola é a caña que lle dá o xurado a eses tipos, Era visto, era visto. Pero onde vas, Pandorca? Que non se canta así, que estás cantando un reggaetón, non unha balada. Mira que hortera, que por favor. Guatemala, Guatepeor. Por mi dehesa y un día me hablaste llegando a mi altura. ¡Ti! ¿Qué pasa? ¿Qué? No, nada. Que canta muy bien. Así me gusta, non é? Así me gusta o control e respeto aos demais. O futuro xa está aquí. En Lameiro fixemos unha festa histórica. A festa histórica do asalto á gasolineira. Sí, conmemoramos a data de cando uns delincuentes tipo el Vaquilla ou el Torete quixeron asaltar a gasolineira. Historia viva, historia de verdade. Pero non nos quixeron dar subvención ninguna porque dis que non ten interese cultural. Era visto. É lo que quere. É cultura, é histórico ao 130%. Claro que sí, e ali estábamos todos, E digo, cheo, quen sabe a ciencia certa quen fixo a muralla do Lugo? Moi ben, se sabe que se foron os extraterrestres, pero hai outra xente que ven e dixe, por exemplo, fixeron os romanos. E ti a quen lle? Pero eso está claro que os romanos non o fixeron. Como se non tiveran cousas máis importantes que facer esa xentiña. A ver, Moncho, nada define mellor o carácter dos de Lameiro cunha boa pelexa. E cos de fora saian cunha malleira. E sin que viñera a conto, ainda que neste caso estaba justificado. É igual, non nos podemos render. Temos que buscar a nosa festa histórica e punto. No, pois non vai ser fácil, porque aquí máis ben pasaron poucos povos que eran de pasar de longo, entendes? Sabes que a xente en Lameiro non é de quedar moito. Non, a verdade é que non, Aquí, quitando a ponte dos romanos e a iglesia gótico-romántica, cosas así tipo antiga non temos moito. Pois hai que buscar, amigos, hai que buscar aunque sexa debaixo das pedras, pero temos que seguir buscando. Hai que ter ideas para a nosa festa histórica. A idea había que ir a movendo por aí, a ver que opinaba o pobo soberano. Tiñamos que facer a festa que eles quixesen. Moncho, entereime de que estades a argallar unha festa da historia. Pois sí. Ocorreuseme unha idea fantástica. Celebrar unha festa de historia dun momento glorioso da humanidade. Cal? A revolución. A revolución industrial, Moncho. Aqueles tempos nos que xuntos, patronos e obreiros, cambiamos o mundo. Nos dirixindo as empresas, e vos traballando polos cartos que nos vos quixésemos pagar. Aqueles tempos onde non habían palabras involucionistas, palabras que impedían o progreso, palabras como dereitos dos traballadores, folgas, sindicatos, trapalladas. Por eso lle gusta tanto a vostede esa idea, claro. Naqueles tempos, Moncho, manufacturábanse produtos exquisitos, aqueles rapaciños pequeniños que traballaban con aqueles dedos facendo auténticas filigranas. Naturalmente, eran rapaces, non se lles podía pagar. Que tempos. Sí. Como cambiou o mundo agora para peor, claro. Moncho, reivindiquemos aqueles tempos. Traballa, Moncho, traballa. Eso. Así. Manufactura. Quen contaba que a don Anselmo lle gustase esa época? Pero, como sempre, cada un en Lameiro tiña unha idea diferente. ¿Qué? ¿Qué che parece? Que faz así vestida? Dios, que tan guapísima estás vestida de hippie. Vamos a mandar unha sesta. Que non estou de hippie, que vou de romana. Eu propóñoche que a festa histórica sexa sobre Roma, que foi unha época estupenda. Deronnos unha cultura, unha civilización. Non lles quito mérito que fixeron cousas moi boas, pontes, pirámides. Seguro que fixeron eles as primeiras rotondas, porque eran xente moi avanzada, pero hai que escoitar máis propostas, cariño. Roma. Iso é unha merda. Eu vou de grega. Ir de romana é unha ordinarieza. Hai que celebrar a festa histórica de Grecia. Xa vexo. E mira unha cousa, Carmucha. Que ti queira facer a festa sobre Grecia non ten nada que ver con que Elvira queira facer sobre Roma, non? A que non? Pois non. Eu sinto ben que a tu Elvira quera ir de romana. Miña pobre non ten máis cultura. Iso ya pata valeiro.
E se pode saber que foi o que fixeron os gregos por Lameiro, a parte do yogur? Pois eu que sei, Moncho, pois farían cousas de gregos, digo eu. Acueductos, prazas de touros. A ver, non descubriron América. E tamén poderían descubrir Lameiro, digo eu. Que non, home, que non, que non. A festa que hai que facer é a dos vikingos, que son os mellores, home. Xente de clima tropical do norte de Europa, que ademais sabían pelexar. Que pode haber mellor que eso? Pero que vis, Puscas, hai que facela na época da ilustración, o século das luces, momento dos grandes descubrimentos e avances científicos. Sí, todo o que ti queiras avances científicos, pero vai un vikingo destes, pégalle dúas lavazadas a un ilustrado e manda a merda todo o que sabe máis todos os avances tecnológicos. Entendido? Os homes das tabernas, a mellor época de todas, aí cando os homes vivían en covas e loitaban contra os dinosaurios. Non sei, nene, non sei que che diga, eu vexo algo antigo, Sí, antigo sí que é, aí non che vou discutir, porque esta época é da época onde naceu Cristo, alá polo época do siglo pasado. Como podedes comprobar, os coñecementos da historia en Lameiro deixan algo que desexar. E tampouco somos moi amigos de poñernos de acordo. De Roma, home, con circo e bestas e gladiadores e orxías e todo iso. No, de homes das tabernas, Señores, por favor, celebremos a época das luces e ilustración. As luces gochas encendereu como chupeje como a cinco. A ver, non podemos opinar todos como se fósemos iguais. É normal que teñamos máis peso os que temos un capitán. Susma, están entrándome ganas de azotarnos a todos. Pero xa está ben, home, calade! Calade unha vez! Non se ve que isto non funciona. Non hai maneira de poñerse de acordo. Moncho, pois algo tenemos que facer, se festa. Xo sei. Teño unha idea. Xa que isto das festas antigas non funciona, fagamos a festa histórica do presente. Non sei. Pero a verdade é que me estou fartando xa do disfraz, Eu tamén. Pois veña, por probar non perdemos nada, E así foi como fixemos a primeira festa histórica da actualidade. Que como saiu, diredes? Mirade vós mesmos, mirade. Dalle, home, dalle, veña. Ai, mamá, que gol fallou. Pusquis, ponme un viño e cacahuetis. Moncho, serán cousas miñas, pero esta festa non lle vexo xeito. E eu digo vos unha cosa. Estou facendo a mesma merda de caixa que sempre, A verdade non é por nada, pero estamos facendo o mesmo de sempre. Beber viño, comer cacahuetis e ver o fútbol na televisión. O presente che van aburrido. Ten razón, isto non callou, Non callou, pero eu que sei, pero teño outra idea, amigos, Mira, todo o mundo fai festas históricas do pasado. Eso xa non é original. Temos que facer festas históricas, pero dos tempos futuros. Futuro. Cando Lameiro sexa unha cidade así exótica como a Vigo, por exemplo, así con naves espaciais nas rotondas, con estacións subterráneas do AVE. No, a chegada do AVE non, porque eso xa é abarcar moito tempo e non temos para tanto. Pero ten que ser algo atrevido, algo atrevido que fale do futuro de verdade, como as películas de ciencia ficción. Non sei se funcionará. Sí, imos ver a ver o que pasa, Puscas estaba nun grande erro. Funcionou, carallo se funcionou. Xente rara, eso sí. Pusquiñas, funcionou ou non funcionou? Moi ben a festa do futuro, moi ben. Son xente moi educada, a verdade. É xente preparada e que dá gusto falar con el. Xa xo dixen eu, home. O que consumir non consumen moito. Toman zumos e caralladas desas, pero... Xente nova. Sí, xente hai, ambiente hai, sabedes? A que está boa esa que acaba de pasar, a muller barbuda es. Non me chavar iso. Eu vou ensinarme un pouco as ultragalácticas estas. Vaya. Que tal, señoritas? Son Anselmo, don Anselmo, de Suministros Anselmo, un gran fan das series de ciencia ficción, da Star Trek das Galaxias, e vin todos os capítulos da Ameaza Fantasma de ET. E teño unha espada láser que nos vai cambiar as moléculas de sitio. As ignorantes non saben nada nin de ciencia ficción, nin o que é humor elegante, nin inteligente, nin nada. Ten que haber de todo, don Anselmo. Que se perde, é o que se perde. Con combinado. Vai. E así foi como fixemos a festa histórica dos tempos futuros. Un pouco aburrida, un pouco aburrida. Espero que o futuro sexa algo máis divertido. E mirad o que teño,
Que ben vai para os mosquitos, así é todo, Toma! Toma, Bruce Lee! Toma o Jedi! Toma, Indiana Jones! Toma o teu merecido! Ras! Bueno, polo menos ainda lle saquei algo detallada ao tema dos disfraces do pasado. Eña, miña romana, vamos facer unha orxía como as de Alfonso X o Sabio, o gran emperador romano. Wow, Nerón! Arde todo. Tatuaxe. Como todos os anos, Lino foi ao Congreso de Carteiros na Coruña. Bueno, e trai sempre unhas historias fabulosas. Buah, foi unha festa de medo. Imaginade todos os carteiros con tantas nosas increíbles historias, que vas levar unha carta certificada e non hai xente na casa, que che ladran os cans, que te equivocas de casa. Unha versión a tope, non me digas máis. E como sempre, acabei bebendo demais, Conga dos carteiros. Torta. Ata me falaron dúas mulleres. Espectacular, Lino. Este ano había un tatuador e todo. E imaginade que fixe unha tatuaxe. Home, dixo, en honor a Vanessa, para demostrarle o meu amor. Eu xa estaba bastante cheo cando fixe. E o tatuador tamén, pero seguro que quedou moi bonito. Ya, pues a ver, ensina. Onde tes? Onde fixetes? Mirade, que? É un retrato dela e un mensaxe de amor. Que tal? Vai gustar, Seguro que se emociona e todo, chorará. Chorar vai chorar seguro, sí. Pero gustar non sei se lle gustará, Algo por qué? Eres mía, Rosa. Que? Lino e Mailo tatuador estaban cheos como as trozas. Non foi boa idea. Non foi. Eu dixenlle que pusese esa miña Rosa. Claro, como tipo da Coruña profunda, seguro que non saberá nin escribir galego. Normal. Parece esa Vanessa, polo menos. Sí. Bueno, se Vanessa se volveu así de repente china-japonesa, ten un aire, sí. Como chino-japonesa. Home, Lina, que parece unha muller da China, me home. Pero ti non ensinaches unha foto dela? Non, dixenlle como era. Tranquilidade, que se Vanessa non sabe ler e non se fixa moito na foto, pois eu creo que non vas ter problema ningún. Miña nai vai me matar, agora que fago eu? A culpa xe é tú, home, por facer unha tatuaxe cheo como unhas trozas. Pero a quen se lle ocorre? Mocho, se non me encho, non a fago, ti sabes o que doi, carallo. A ver, tranquilidade, que teño a solución. Se queres encendo xa bilbaína, polo cunha plancha e iso pasache. Non se animou moito. Normal. Parecía unha solución un pouco drástica. Eu intentei axudar. Ai, cando te vexe Vanessa mata. Non podo seguir así, Elvira. Non deixo que me vexa o cu, pero claro, ahora se empeza a desconfiar. Son a persoa indicada para o teu problema. Vou facer unha tatuaxe por enriba desa que tes. Estás seguro? Home, Lino, a ver, son unha persoa de mundo, Eu sempre quixen ser tatuador, creo que é a miña vocación. Pero ti sabes, Kevin. Creo que sí. A ver, confía en min, Lino. Pois veña, hai que solucionar isto como sexa, O caso é que así non podo seguir. Deixádeme beber un poquinho antes para non sentir a dor. Non me dixades por qué, pero en Lameiro todo vai a peor. Dale, quen dixo medo? Ferro fondo e fendio. Festa! Moi ben, pois vou poñer unha roxa enriba da cara da chinesa. Que che parece? Veña, aí vou, Atento. Éramos moitos a opinar. E o licor café corría que daba justo. Rellénalle máis polo lado dali, nené. Iso que é unha rosa ou unha coliflor, home? Por favor, deixademe crear que son un artista, Así que, por favor, silencio. Como sangras, criatura. Rematemos de unha vez que xa levamos 6 horas. Ai. Ben, aí está. Moi ben, agora só queda a frase, Así que, por favor, vos lo pido, deixademe só, Que son un artista e necesito tranquilidade. Veña. Tranquilo, Van Gogh. Lino. E todo isto fago por Vanessa. Todo esta dor, todo este sufrimento fago por ela. Moi ben, mira, agora quédame poñer a frase. E claro, é que eu son tatuador, son un artista, Lino, pero non sei de poesía, non sei nada de rimas. Pois aproveitemos o da rosa, eu non aventuro máis esta dor, veña. Espera. Pum! E 3 horas despois rematou. Os berros de Lino escoitábanse en todo o Lameiro. Bueno, case na choupana. Lino pensou que xa estaba todo solucionado.
E se teu Kevin ao carniceiro? Bueno, ao menos se pasou todo. E logo que che puxo? Algo dunha rosa e algo de Vanessa, unha cousa que se me ocorreu no momento. Pasa que non me lembro moi ben porque estaba cheo de licor café. Pero o verso estaba ben e seguro que Vanessa desta vez sí que ten ilusión. Bueno, pues a ver, ensina. Si, eso. Mirad, que, que tal? Desta vez sí, seguro que Vanessa queda encantada, E que dis que é iso? Unha rosa, Unha rosa? Dis ti? Parece máis ben unha mezcla entre un limón e un repolo. Bueno, cuidado, se miras un pouco así de outra vez... Pues, bueno, pode parecer unha rosa, Lino, ti tranquilo, pode parecer unha rosa. Que desastre. E a frase? Frase, home, porque que é que che diga? A verdade é que rima bastante ben. Sí, aí xa vai depender do gusto de Vanessa, do que lle pareza ben a ela e mal, pero está ben, a frase está ben. Pero que pongo? Bom, Vanessa, es unha horrorosa. Pero se teu Kevin é un parvo, me parece que me fai caso se eu estaba cheo como un can. E ti crees que lle parecerá mal a Vanessa o de que es unha horrorosa? Tamén a xente como se pon por nada, O pobre Lino seguía sen deixar que Vanessa lle mirase o cu. Normal. Había que buscar outra solución. Pois teño eu un amigo en Carballo que precisamente dedicase a iso. A amañar tatuaxes comprometidas. Non me diga. Sí. Non é que eu saiba nada diso, pero teño un amigo que ás veces nas festas baixelle a cabeza e tatúase unhas cousas e a súa nai non lle gusta. Xa, un amigo. Xa, e logo, como é que a nai do seu amigo lle ve esas tatuaxes en zonas comprometidas? Porque a mamá encanta. Porque a mamá do meu amigo, pois ainda o trata como se fose un rapaz e gustalle espilo, lavalo e cousas destas, claro. Ás veces ves en situacións comprometidas e ten que limpar. Normal. En todo caso, eu necesito o teléfono do tatuador. Sí, teño aquí porque ainda onte tivo que facerlle unha visita para desfacer unha tatuaxe. Delirio travesti. Delirio travesti. A verdade é que doeu un pouco, pero paga pena. Paga pena. Vou a Carballo a rematar con este inferno dunha vez. Non bebas máis, criatura, non bebas máis. Se non bebo, non vou, Moncho, que teño medo. A ver que che fan desta vez, Sí, a ver, ti dilles ben claro o que queiras que che poñan, pensas algo bonito e dille, literalmente, escribídeme isto. Non te preocupes, teño todo controlado. O que dicir que poñan, literalmente, ámote, Vanessa. Marcho. Sí, e ponde vas? Saída por ali. É moi listo, tía, é moi listo, tía, busca. Moi listo. Desta vez non podía haber fallo. Lino íalle decir o que quería que puxese. Non había lugar para a equivocación, non había. Ou sí. Que dor, Non sei se me doi máis o cu pola tatuaxe ou a cabeza pola resaca. Tiven que ir cheo como un can, senón eu non aturaba. Pero cuidado, díxenlle o tatuador un artista, é un fenómeno, un profesional, díxenlle que puxera exactamente o que eu lle dicía. Xa. Que, quedou ben? Sí, a verdade que ves que o tipo era moi bo, porque ten unha letra moi boa, moi bonita. Igual que a Flor. A Flor é moi bonita, un fenómeno tipo, Xa cho dixen, busca, son un profesional, espero que esta vez a Vanessa lle guste. Pero, Linio, ti sabes exactamente o que pon. O que eu lle dixen o que puxera, non? Esta vez non hai fallo. Non, espera que che leo. Pon aí literalmente e con boa letra o que che vou dicir. Tapa esa tatuaxe cunha flor para que a imbécil e idiota de Vanessa non me manda a merda. Bueno, desta mátame. Espera a ver, Linio, por favor. Pero, non ves que agora tes máis tinta no corpo con un calamar? Que vas facer? Xa non tes sitio para máis tatuaxes? Non quero máis tatuaxes, Moncho. E agora que vas cas outras? Só quedaba unha saída. Drástica, sí, pero era a única posibilidade. Está preparada a cociña bilbaína. A tope. Alá vou. Prefiro iso que enfrontarme a Vanessa. Sorte, amigo, sorte. Que mágoa que vai a escarallar o tatuaxe. Que letra bonita que tiña, verdad? Ti crees que a Vanessa lle va a parecer mal? Home, seguramente. A xente tampouco aguanta unha broma,